Moi boas, balomaneiros e balomaneiras, benvidos un día máis ao resume desta xornada no CESA para as eleccións galegas. Como sabedes, onte foi un día bastante complicado para nós, pero hoxe tocaba repoñerse e sair o 40/20 para redimirse dos resultados de onte. Sin máis dilación, pois hoxe, como imos un pouquiño tarde xa, porque tivemos 4 partidos, ni máis nin menos, ás 6 da tarde, estamos a contrarreloxo, pois imos xa facer o análise. Bueno, pois comezamos falando das xuvenís feminino que caían no partido de cuartos de finais de campeonato fronte á selección de Euskadi, un partido onde as de Carla Val saíron moi serias e a por todas, pero, bueno, desaxustes na defensa, fixeron que as vascas fóranse nun parcial de 0-3, tempo morto de Carla que non superon reaccionar e a partir de aí sempre tirando a remolque, reducindo diferencias, pero non foi suficiente para conseguir a vitoria e ese pase a semifinais. Pese a todo, o resultado non reflexa para nada o que foi o partido, xa que as galegas pois fixeron un bo papel, inda que despois pois a diferencia entre ambos equipos foi notoria, deixáronse levar e por eso o resultado foi tan abultado. Por outra banda, a selección xuvenil masculina, cuartos de finais da Copa de España, un partido no que os galegos tiñan que centrar a cabeza despois de quedar eliminados do campeonato, partido que costou na primeira parte, estaban un pouco centrados na parte defensiva e, bueno, xa na segunda parte, pois, os galegos xa colleron forza, tiraron para adiante, demostraron a nosa identidade e o noso ADN e, por suposto, sacaron o partido adiante de forma exitosa. En cadetes, pois ambos equipos cadetes están na mesma situación que o equipo xuvenil masculino, cuartos de final de copas, ambos con victoria, uns partidos nos que tanto César como Adrián pois aproveitaron para rotar a plantilla, darlle minutos a xogadoras e xogadores que ata agora non habían tido pois tantos momentos de disfrute no 40/20, resaltar a actuación de Paula, a porteira de cadete feminino, que hoxe estivo espléndida e que levou en volandas o seu equipo cara ás semifinais da Copa de España e igual o cadete masculino que tamén mañán estará na Copa de España. Recordade que o remate do programa subimos ás redes sociais o resumen de partidos, horarios e pabillóns para que poidades seguir as seleccións galegas. E que pasou en infantís? Bueno, como xa anunciamos onte, a selección infantil femenina estaba exenta por calendario de xogar o partido de cuartos de finais, así que mañán xogarán directamente as semifinais da Copa de España. E os infantís masculino, que pasou? Pois que nos encheron de ledicia a toda a expedición galega e, por suposto, a todos os que nos estades mirando dende a casa. Estivemos ali no partido, así que eu non vou dicir nada máis porque ides ver as declaracións dos protagonistas. Bueno, pois acabámonos de colar neste pabellón de Murcia para falar con nosos infantís porque... ¡Estamos en semis! Vaya partidazo fixéchedes. Bueno, como estades despois deste partido, Nico? Moi contentos, la verdad, era algo que estábamos esperando desde setembro e fixemos un bons entrenamento, sobre todo no mes de Navidades, máis ou menos, sobre todo co atraso do CESA, collimos moitas ganas e vimos a por todas. Rubén, ti dixerche, hoxe pecha cancela e aquí non entra ningunha. Pois eu creo que foi máis sorte non, pero xa o dixo Charlie, o entrenador, que se vas parar moito e tiña razón, non sei nin como, pero oxalá tamén nos o diga mañán. Roque, sensacións despois deste partido? Moi feliz, como non, se pasamos a semis, canso despois do partido, pero feliz al fin e al cabo, porque se gañamos mañá pasamos a final e tenemos medalla asegurada. E bueno, como se viviu
ahora estou falando con vos os 4, pero en equipo, como estades vivindo este campeonato? Moi ben, todos xuntos apoiándonos uns aos outros. Pois grazas tamén ao noso equipo técnico chegamos a onde estamos, levamos todo isto traballando de setembro, o sea que sentimos moi felices. Pois mañán poñan a quen nos poñan diante, imos a pola final, rapaces? O sea que nada, mandamoslle un saludo de Galicia, animando os nosos infantís porque están en semis. Pois aí estaban as declaracións de 4 dos protagonistas e para analizar un poquinho máis este encontro de cuartos de final e a facer a previa de mañá, imos contar con Carlos Rodríguez, adestrador da selección infantil masculina. Bueno, pois como xa vos dicía, teño a Carlos Rodríguez aquí, adestrador da selección infantil masculina. Carlos, que partidazo o vivido hoxe a mañá. Contanos un pouquiño como se viviu dende o banquillo. Pois, bueno, xa poden terminar que se viviu con intensidade, pero moi ben, porque os rapaces estaban moi metidos xa desde que se despertaron, no viaxero no autobús, bueno, chegaron ao vestuario, estaban metidísimos no partido e no que era os cuartos de final do Campeonato de España. Bueno, primeiro César, para todos eles, non vamos a ir para moitos deles porque é para todos. Como están respondendo? Están en semis? O sea... Pois, a verdade que de maneira increíble, porque son infantiles e compiten algúns como se xa levan xogando isto moitísimos anos, entón que sea o primeiro César e que o fagan desta forma, a verdade que é moi satisfactorio e se mira que hai unha xeración moi boa de xogadores infantiles. Bueno, xa dicía Rubén no vídeo, é que Charlie, o entrenador, díxome que iba a parar. Bueno, que? Como ves o partido de mañá? Pois o partido de mañán, espero que pare as mesmas que o partido de hoxe. Sí que lle dixen, como falou antes, que iba a parar, porque mirábaselle moi metido, e o partido de mañán contra Andalucía é unha selección con características similares a Madrid, pero que é moi física, que ten xogadores de unhas características un poquinho diferentes, moi completa, porque conta con 4 zurdos, 2 porteiros moi bons e outros moi grandes. Non nos teremos que ter ese selo galego que creo que caracteriza a selección infantil masculina e iremos a loitar e intentaremos chegar á final. Bueno, xa se confirmaba onte, hoxe non xogou Mateo, dende aquí, por suposto, moitísimo ánimo a Mateo, unha pronta recuperación. Como afronta a selección a súa baixa? Pois creo que os xogadores que estaban un pouquiño non en segunda liña, senón compartindo posto con el, hoxe asumiron moi ben, como foi o caso de Nico, que estuvo moi ben en defensa e en ataque tamén, moi disciplinado, tranquilo a hora de mover o balón, sobre todo a hora de tomar decisións, e penso que os restos dos compañeiros tamén o complementaron moi ben, así que é unha lástima non poder contar con Mateo, porque é un xogador moi importante dentro do noso grupo, pero entre todos os demais creo que fixeron unha gran labor e creo que mañá van a facer o mesmo. E bueno, contanos tamén un poquinho como estades xestionando isto psicolóxicamente, non? Porque eu entendo que en rapaces que os nervios están a flor de pel, nunca xogaron unha competición deste estilo, nin sequera un sector nacional, ao final, como estades xestionando? Como os nervios fora, o comportamento fora da pista? A verdade é que é un grupo moi fácil de levar, porque se portan, quitando certos momentos como todos, ¿no? Pero se portan bastante ben, entón, son rapaces, ao final tampouco se lles olvida, entre comillas, todo cando salen da porta do pabellón. Así que é moito máis sinxelo, sempre se están ocupados con cualquier cousa, volven a mirar eles mesmos os partidos, que pola tarde estaban mirando o partido de hoxe, e así xa se vaden un pouco, xa eles mesmos tamén se tranquilizan. Nos, ao final, somos compañeiros tamén deles, e despois entrenadores na pista, entre todos xestionamos e aproveitamos o momento para despexar un poquinho a cabeza. Bueno, para ser infantil, xa andar a revisar o partido que xogaron, moita autocrítica, non? Por pequenos que son. Sí, sobre todo cando falla. Entre eles máis. Pero bueno, así pois, tamén é unha maneira de mellorar. Despois tamén temos nós como entrenadores a tarefa de facer esa sesión de vídeo, pero son chavales moi disciplinados, como decía antes, e iso se nota dentro e fora da pista. Bueno, sesión de vídeo que acabas de chegar dela porque comezou o programa tras rematar a sesión. Como ves os rapaces para mañá? Como viches? Estaban aí moi atentos a... Sí.
Os vídeos teñen que ser un pouco curtos, senón xa se dispersan. Pero, non, mireinos moi ben. Están mentalizados e con ganas todos. Creo que iso, ademais, o vídeo é un complemento. Se están metidos e con ganas, penso que xa é un traballo que non se paga. De logo, o que transmitides é gañas de ir a pola final, xa se ve dentro da pista, pero fora tamén, sempre están animando, non só entre eles, senón tamén as outras seleccións, están tendo unha actitud que é de campión xa. De feito, ademais, eu comentáballes que eu como xogador sí que conseguín semifinales de Campeonato de España e como entrenador nunca había chegado a unha semifinal de Campeonato de España. E hoxe entraron no vestuario e todos dixeronme que, bueno, que fixeron por nós, porque Mendo empezamos no 2019 e sempre quedamos en cuartos. E xa tocaba, non? Xa tocaba que tuveramos un pouquiño de sorte que sempre nos falta. Xa de paso que toque unha final, porque vamos, mañán vamos a estar a morte con vos ali no pabillón, vaise vir Murcia abaixo coa bancada galega, e bueno, moitísima sorte, moitísimas gracias por compartir esta naco con nós, por contarnos pois como son as sensacións tamén dentro da selección, xa vimos as impresións dos rapaces. Seguro que mañán vamos ter aquí en directo para montar unha festa, vamos, é que estou convencida, é que imos a por todas. Iso, por suposto. Darles gracias tamén a todas as seleccións que foron, a todos os pais e nais da nosa selección e de outras seleccións que foron, e invitarles a que tamén veñan mañán e que nos apoyen, que ao final estes rapaces con as gradas cheas dan máis do que dan habitualmente. Cuidadiño, porque os infantís poden poñer o Cesa, e van poñer o Cesa de volta e media. Así que nada, bueno, con Charlie en pantalla, pois vamos dar paso xa á sección que vos temos acostumados para despedir este resumo da xornada, donde coñecemos un pouquiño máis os integrantes das seleccións galegas. Bueno, pois hoxe toca coñecer a un integrante do equipo cadete feminino, Lucía Castiñeiras. Lucía, contanos, para que todo Galicia sepa ti, como comezaches a xogar o balonmán? Comecei grazas a miña irmá, porque eu xogaba dende pequena al tenis, pero a miña irmá tiña que anotarse a algún deporte para facer algo, e xusto ese ano comezaron os Xogos Olímpicos, e a miña irmá veu o balonmán, entón comezou a xogar. Entón, un ano despois, eu ia vela todos os partidos e gustoume. Dende ali, o ano seguinte, anoteime ao Galicia Social e aquí estamos. E bueno, sigues facendo tenis ou xa só faz balonmán? Non, xa non fago tenis porque non era moi complicado compensar as dúas cousas. Iba un día este último ano, pero dende que comecei a entrenar con juveniles e cadetes non me daba tempo. Bueno, porque agora estás xogando no Porriño, non? Sí. E bueno, que tal ali? Como está sendo a temporada? Moi contentas, con cadetes estamos loitando por ir a Final Four, que estamos entre as 5 primeiras, agora na última xornada se decide se somos quintas e xogamos contra o primeiro de plata, ou somos cuartas e temos... xa pase directo, non? Xa pase directo, que nós, preferimos ser cuartas porque aparte é un enfrontamento que temos ganas de facer. E bueno, contanos un poquinho máis, a parte do balonmán, que é o que máis che gusta? Ou só tes afición ao balonmán? Sí, gústame ver fútbol, gústame deportes, en xeral gústame moito, tanto velos como practicalos, excepto o baloncesto, e gústame tamén moito ler iso. E bueno, tes algún libro favorito? Non tes ningún? Gustoume moito a saga de Perfectos Mentirosos, non sei, en xeral gustame todos, menos os da clase, non? Os demais gustame en xeral, sí. E bueno, xa que falas da clase, cal é a túa asignatura favorita? Historia. Gústame, eu teño a capacidade de saber chapar as cousas facilmente, entón é unha asignatura que se me dá ben e gústame moito. Bueno, está moi ben saber de historia para saber o noso pasado e, bueno, este ano vamos ter unha de historia para contar que vamos cheos, aquí no mundo xa en xeral, iba a dicir en España, pero que é verdade que isto xa é a nivel mundial. Contanos máis, a ver,
ti xa non é o teu primeiro ano na selección galega. Entonces, contalle para os que están na casa como é vivir un Cesa coa selección. Como unha montaña rusa porque todos esperan algo de vos, o sea, esperan que chegues o máis longe posible. É unha presión dentro de todo, pero se vive con ganas. Al final estás elixida entre toda Galicia, sois 16 xogadoras que estáis escollidas para xogar un campeonato de España, que non é nada fácil entrar, entón vivimos con ganas. Despois, dentro disto, pues, tamén hai baixadas, como pasou neste ano, pero se afronta con alegría e temos que seguir adiante. Por suposto, que ainda quedan 2 encontros, hai que ir a por todas e sempre coa cabeza ben alta, non hai que rendirse, eso está claro. De xogar en equipo, que é o que máis che gusta? Como que xogar en equipo? De xogar, pois, facías tenis, que é un deporte individual, e aquí fas balomán, que estás con moitas compañeiras. O que máis me gusta é o apoio que nos damos entre nós, porque como por exemplo, ela decía que eu facía tenis, para min era moita presión individual da cabeza, entón, ao xogar en equipo sempre vas a ter o apoio das túas... Se tes un partido malo, sempre vas a ter alguna que te va a animar, é moito máis fácil xogar en equipo que individualmente. E como dicías que che gusta moito o deporte, tes algún referente, algunha persoa, xogador, xogadora, ainda que non sexa de balomán, que che guste moito? No mundo do balomán gustame moito Aleix Gómez, porque aparte zurdo como eu, como a min, gustame moito. Fora do balomán gustame moito Rafa Nadal, xa que é un deportista moi bo e que é un grande, non sei como se di, en plan, é unha persoa moi importante no mundo do deporte, e como eu facía tenis tamén o veía moito. Pois sí, a quen non lle gusta Rafa Nadal? Creo que nos gusta a todos, e a Aleix tamén, vaya promesa temos aí. Bueno, Lucía, non sei se nos queres contar nada máis, se te apetece contarnos nada máis, se non, vamos a mandar un mensaxe a toda a afición galega que nos estivo animando durante este Cesa, que non vai deixar de animarnos en estes 2 partidos que nos quedan. Pois, mandarlle un mensaxe de ánimo aos infantiles, que xogan mañá, e darles moita sorte, que seguro que pasan a final e traen unha medalla para Galicia, que miredes os nosos partidos, xa que, aínda que non sea o resultado esperado, que nos os facemos con moitas ganas. Esa actitude, Lucía. Pois aquí tiñades a unha xogadora máis da selección galega, só nos queda unha selección, mañá coñeceremos a unha integrante da xuvenil feminina e eu con Lucía xa vos vou dar as boas noites, 2 zurdas, 2 galegas, desexanvos boas noites e non vos perdades o resumen de mañá.